O Gastromar pechou en Ribeira con gran sabor de boca. Esgotáronse existencias de algúns produtos e deus a coñecer o peixe e o marisco locais a un gran número de visitantes. O xoves pasado arrancou en Praza España en Ribeira a quinta edición do Gastromar. Esta feira culinaria con protagonismo para os produtos do mar locais desenvolveuse ata onte o domingo e a Asociación de Empresarios Ribeirense, promotora e organizadora da mesma, fixo un balance positivo. Un balance ao 100% non o temos, pero, bueno, en estimacións de comparacións con outros anos, pois, bueno, as expectativas foron moi boas, xa destas 3 jornadas e media que, a verdade, este ano emplazamos o jueves pola tarde, e estamos moi satisfeitos de como resultou e como a xente respondeu ao tipo deste evento, non? É certo que tamén o domingo non nos acompañou moi ben a meteoroloxía, pero, bueno, ao final o mediodía resolveuse perfectamente e a noite, a pesar do mal tempo e a chuvia, pois a verdade ainda tivemos unha afluencia de xente de casi ter a carpa ao 70% de aforo, non? A verdade, pois nós queremos que Gastromar é un evento que xa debe de estar, que xa está consolidado, é un evento que Ribeira, como digo, necesitaba ter un tipo deste tipo de gastronomía, e en ese sentido moi satisfeito. Unha das novidades deste ano foi contar con medio día máis de Gastromar, unha decisión que tivo unha boa acollida. Xa o jueves pola tarde xa houve demanda de produtos, xa se traballouse ben, bueno, os días fuertes son viernes e sábado e domingo mediodía, eses foron os días que estuvo cheo a tope, en algúns servicios acabouse o produto, pero, bueno, en ese sentido vamos por esa línea, bueno, moi satisfechos e manteremos igual ese tipo de fechas. Sabemos que o jueves arrancamos mediodía máis de jornada, porque sabíamos que o domingo tarde noite era un poquinho máis floso, en ese sentido si estamos contentos de haber arrancado o jueves pola tarde. Houbo variedade de produtos e elaboracións, dende o lirio á sardiña á ameixa, pasando por peixe espada ou polvo, e todos tiveron éxito. A xente tiraba un pouquiño de todo, de verdad que as racións son grandes, tanto o lirio triunfou, o lirio sardiña, o peixe espada pois tamén gustou moito, e despois, bueno, as ameixas, a navalla e o camarón, pois deso xa non hai nada que dicir, que, bueno, que a xente encántalle. E o pulpo tamén, as empanadas tamén, quizás ao mellor a xente gustou máis do que é o típico evento, que é o de peixes daqui, e despois do outro pouco a pouco, pero a verdad falta-nos ora contrastar os tickets que se levaron a cabo en partes proporcionales a cada plato, e en ese sentido, pois, bueno, valoraremoslo e mirarémoslo por se hai máis de necesidade de implantar unha cousa ou outra. O Gastromar é un gran escaparate do peixe e marisco locais e tivo unha acollida moi destacada por parte da xente. Da organización, o que realmente vemos é que moita afluencia de xente de fora, xente turista, xente de outros concellos, xente de Ribeira tamén había, pero, bueno, digamos que a maioría, a xente de Ribeira xa conoce, digamos, este produto, e a nosa satisfacción é que xente de fora, xente turistas, pois ao final degusten do que é o tema do lirio, que é o tema da sardiña, que ao fin e ao cabo é o motivo do evento. A quinta edición rematou con bo sabor de boca e apuntes para o vindeiro ano. E agora si nos demos un pouquiño conta que a carpa había que intentar tela un pouquiño máis grande por si pasa o que pasou, digamos, o domingo noite, que se cerrou a chover, pero en ese sentido si vamos a seguir traballando na mesma línea, e eu sigo igual agradecendo a todos os colaboradores que ao final eles conocen e saben ben realmente que me están apoiando en este sentido, e agradecer que sigan ao lado noso para seguir levando a cabo, pois, Gastromar, que ao final para nós é unha feria única, unha feria que, digamos, se disfruta, é unha feria que lle dá un nivel moi grande para Ribeira. Foi o último gran evento organizado pola Asociación de Empresarios de Ribeira neste verán 2026, que deixou bons resultados. Con todas as actividades que levamos a cabo, sabemos e creemos, e é certo que se dinamiza Ribeira, é certo que se beneficia en comercio, hostelería, ao final, a iniciativa deste tipo de ferias é que atraer xente en ese sentido. Hai unhas que nos traen máis que outras, pero, bueno, Gastromar sí, Viamare tamén, e despois a feria de coches son xente un poquinho máis peculiares, pero ao final sempre atraer xente a Ribeira e dinamizar Ribeira en ese sentido. Ahora vamos a seguir traballando a ver se podremos levar a cabo outra vez a pista de hielo este ano, xa estamos traballando, e a ver se logramos tela, porque tamén é un sacrificio moi grande para a asociación, un sacrificio moi grande para nós, pero, bueno, en ese sentido, nós seguimos traballando para que Ribeira teña cousas distintas a outros concellos. Polo que garante o traballo da asociación para seguir dinamizando o comercio local de Ribeira.